O Museo Valle Inclán da Pobra abre esta semana as súas portas dun xeito especial. Non só mostrará as súas coleccións, senón que descubrirá o traballo que se realiza detrás das escenas. Con motivo do Día dos Museos, o Museo Valle Inclán organiza este xoves 21 de maio unha conferencia no Centro de Estudos na que se dará a coñecer o funcionamento interno do centro. Os asistentes poderán seguir o percorrido dos bens dende a súa recepción ata a súa catalogación nos fondos, incluindo a avaliación do estado, posibles restauracións, rexistro, inventario e conservación. É unha actividade nova que vamos a facer por primeira vez e que é un pouco darlle visibilidade a todo ese traballo que se fai nun museo, non, que a veces a xente ou a veciñanza pois non coñece, e a verdade é que é un traballo moi interesante, que temos unha técnico maravillosa que o está facendo super ben, e creo que vai a ser bonito que pois que ela un pouco tamén explique un pouco ese proceso de cando chega unha peza ao museo e de todo o seu proceso, non? Tanto xa sea unha peza como un libro ou un documento. O obxectivo é amosar que a labor do museo vai moito máis aló da simple exposición, garantindo a preservación da historia e a cultura para futuras xeracións. A conferencia o que busca é entroncarse con un dos obxectivos do ICON, que o ICON estableceu neste día, que é abrir os museos ao público. E ao largo da conferencia, imos tratar de explicar eses traballos internos que son pois a parte principal dos museos, inda que non se ven normalmente. Imos seguir o percorrido dun ben ou dun conxunto de bens no momento desde que entran no museo ata que finalmente se musealizan, pois un exemplo temos nestas vitrinas de aquí, ou se depositan para a súa conservación e preservación. Explicaremos un pouquiño, como xa dixemos, intentando non ser moi densos e con moito apoio visual, cales son os seus procesos documentales, o rexistro, a catalogación, o inventario, ademais dos procesos de conservación. Ademais, o museo acaba de incorporarse ao Sistema Galego de Centros Museísticos, consolidándose como a institución valleinclana decana do país. A Xunta de Galicia, en aplicación da nova Lei de Museos, que está en vigor xa fai uns anos, está empezando a introducir este distintivo para o recoñecemento dos centros que traballan profesionalmente e que están reconocidos pola Xunta de Galicia como tal museo. Non, porque sabedes que hai esa pequena problemática dun montón de locales que non son museos conforme di a lei o que é un museo, pero, sin embargo, se bautizaron anos atrás como tal palabra, verdad? Como museo. Por lo tanto, é un marchamo de calidade para nós. Deste xeito, quen se chega ao Museo Valle Inclán terá a oportunidade de coñecer o labor silencioso e preciso que fai posible que cada obra chegue ás nosas mans, nun percorrido único polo corazón do museo.